maneira de que a música amasaba as fieras. Entón, el gaiteiro, que a gaita aquí, empezou con... non daba enchido o fol. Entón, quedoulle o plan B. O plan B de calquera de nós que se atope aí é... Seguro que estades pensando... Mamá, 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 mamaxiña querida, mamaxiña querida, mamaxiña querida, mamaxiña querida, querida, querida. Eu non sei nada de música, pero é sí. Entón, ese mamaxiña querida estaba facendo así, a escala de do. E os lobos pararon. Entón pensou, xa que non me dá o pulmón para tocar a gaita, ben que podo cantar. Como tiña aí a súa nai ben presente, que o que temos todos, verdad? Cando estamos así, co cu apretado, no medio do monte, pensou na súa nai e na súa canción, na canción que cantaba sempre a súa nai. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen que van, non te vaya rianxeira, que te vas a marear. Escarallar, decía a nai, deste gaiteiro porque se ve que era do interior, que nunca vira o mar. Funcionou. O gaiteiro foi capaz de ir dando pasos para atrás a medida que ia cantando.